contarvos unha historia dunha nena calquera. Din que aconteceu na Galicia, aconteceu noutro lado, sería Turquía. 1, 2, 3, e... Abrí un día unha porta, tras ela había unha rifa, e o pai, que xa daquela bebía, estaba moi agresivo, e a nai que o sufría. Miña nai chamaba, decía, e tamén o considero, e o que non ten cabeza, para que quere o tomei. Ai, la, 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 la.
graciñas.